Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda distas madrugadas correspóndelle a unha das grandes do noso grupo cultural. Nós, a xente do redor. Olga Nóvoa non só é unha magnífica poeta con unha sensibilidade extraordinaria, ela é unha mestre da palabra, con gran dominio da súa lingua. Hoxe Olga regálanos no número 20 da nosa revista unha deliciosa poesía titulada Cuncas de Bicos, que eu tentarei poñer voz. Cuncas de Bicos. Aquella mañán sonlleira ganara a miña loita. Espertei cos soños secos, coa almofada enxoita e sen negros pasadelos. Saía dun bosque sombrío, estaba soa, perdida, con camiños pedregosos cheos de silvas e ortigas. Ti ilumináchesme o abrente, espertando os meus sentidos, poñéndome chancas novas, bicando os meus pés feridos. Traías nas túas mans un feixe de rosas brancas para un carreiro alfombrado. Emborracheime de ti con cuncas cheas de abrazos, bicos sabor a vainilla, a luz de mil candelabros. Grazas, Olga.